Opa, xentiña da boa! Croca con salsa agridoce de mel. Croca de tenreira galega, produto de primeira calidade, Son máis de 3.800 produtores de tenreira galega que temos por aquí, por as nosas terras. Como para non darlle importancia, a unha das mellores carnes que hai. E falando do mellor, porque en Galicia podemos presumir de moitas cosas do mellor. Outro produto que é comparable tamén ca categoría de todos estes grandes produtos que nos representan polo mundo adiante é a mel. É o que vamos a mandar hoxe a Rafiña Durán, por aí. Imos a facer unha salsa agredoce e imos a meterlle a unhos fideos chineses. Cocemos os fideos chineses e despois nun wok imos a saltexar a croca, estas verduriñas e despois, aparte, nun caciño, imos a poñer o zume de laranxa que imos a deixar reducir con un pouquiño de salsa de soia, un pouquiño de vinagre de Módena, un vinagre balsámico, un pouquiño de azucre moreno e despois ao final de todo metemos unhas sementes. É moi doado, non, de pensar na comida chinesa onde está inspirada esta receita para optar polas sementes de sésamo, senón por outras sementes carqueras, se non as cedes, pois non pasa nada. Despois teño aquí un pouquiño de fariña de millo que non sei se me fará falta, penso que non, pero despois no cazo, cando vexamos o nivel de espesor que teñamos, aí é onde vamos a regular o nivel de espesor. Se vamos a máis, botamos un pouquiño, pero un chisquiño, ou menos. Eso despois imos, según a marcha, imos explicando que non hai cousa mellor que ver as cousas para entendelas. Teño uns brotes de soia. Isto vai ao final para dar un pouquiño de frescor a todo isto, a salsa agredoce e demais, que queda, pois, moi ben. E bueno, é o caldo de carne. Que o caldo de carne, o único que temos aí é para cocer, como tiña xa feito, en vez de cocer os fideos chineses en auga, oye, dame ese caldo de polo, neste caso, que imos a cocelos nel. Cuidado, cando cocemos unha pasta ou un arroz, algo de sabor collen, Cambio contiño, Xa casi podense comer solos. Bueno, imos a pola mel. A ver onde nos andará o noso querido Rafa Durán. Oxe, non sei, a mellor anda buscando unhas abellas no medio do océano Atlántico, a 2 millas da costa, que ainda é nosa tamén esas augas, Rafiña, por onde andas? Hola, Xoanqui, amigo, oído nas neves, pero non no fenómeno meteorolóxico, sino no lugar, en Pontevedra, no condado de Paradanta, aí. Por qué? Porque aquí hai un mel de categoría. E se queres mel, eu levoche mel, que para iso son os reporteiros recadeiros, sempre ao servizo do cociñeiro. Por certo, un chiste. Sabes que fai unha abella no gimnasio? Zumba! Ei. Estou co experto en mel. Ele é Alejandro, presidente da cooperativa Condado Paradanta, nas neves. Como estás, Alejandro? Estupendamente. Graciñas por recibirnos. A vos, por vir. Ti sabes de mel, non? Algo sei. Ainda me queda moito por saber porque é un mundo moi interesante e que abarca ou abrande moitas disciplinas. Este mel, de onde ven? Pois este mel é dun dos nosos colaboradores, que é un apicultor da zona de Samos, que ten colmeas na montaña do Courel, e agora recolle unha mel con unhas acepcións extraordinarias porque hai múltiple variedade de flora que lle dá uns matices ao mel que tanto favorece os platos salgados como doces. Que tipo de flora, por exemplo, este mel de... Pois ten silva, ten brezos ou ericas, ten múltiples flores sin identificar que parecen que non están, pero de repente enchen as colmeas. A como vai este mel? Pois este mel poden atopar en torno ás 10-11 euros nas tendas. Ajá. Este botiño de 11 euros, non? Sí.
E unha receita co mel? Unha receita con mel, pois, sin irnos moito máis, vamos ao máis sinxelo e o máis noso que hai, que é unha boa filloa. Por exemplo? Sobre a filloa botamos un chisco de requeixo das neves e sobre o requeixo das neves botamos un chorro de mel e xa temos unha... Fáiseme a boca auga. Xoanqui, vales este mel? Como non me valer, claro. Pois aí cho mandamos E epa! que Teño. disfrutes. Graciñas, Alejandro. Pilleino. Moito facemos o paro, Adiós, amigos. Mel, da boa, É unha casa, sempre o dixo, moita papamos. Moita, pero kilos, Kilos. Todos os días cae. De feito, chegamos a acostumbrarnos xa e o café hasta endulzamos con mel. Metemos un chisquiño e todo. Xa con eso vos digo todo. Bueno, moi ben, comezamos. O primeiro que vamos a facer é aromatizar o aceite. E para iso, antes de meter as verduras, imos a traballar con 3 cousiñas. Ca tenreira, cos 2 allos e co xenxibre. Isto vai por un lado. Unha noz, de xenxibre aproximadamente a mesma cantidade, un pouquiño máis, non? A mesma proporción máis ou menos cun dente de allo. Aquí, chisco de aceite de oliva virxe extra. Aí vai. Quentamos. E hai que traballe. Plato sufridor. Para o lixo. Pelamos o alliño. Bueno, primeiro o que vamos a facer é marcar a lume moi forte a carne. Van a ser uns segundos nada máis. Unha vez que teñamos marcada a carne, imos a incorporar a verdura. Empezando polo xenxibre e o allo. Inmediatamente despois do xenxibre e o allo, temos que meter xa as verduras. Cando traballamos con wok, con lumes tan fortes, é moi interesante ter as cousiñas picadiñas xa, máis ou menos telas feitas, ter todo preparado, é o chollo que nos dá a receita. Unha vez que teñamos todo feito, vai, pois, enseguida, non se tardase moi pouquiño, xa vos lo digo, vai moi trallado. Vai con moita candela. Eu, na casa, desde logo, fajo moitísimo, traballo moitísimo con el, é moi cómodo de traballar con el. Non sei se o teño contado, pero incluso a mí gustame moito ir de camping e demais, non? E claro, cando vas de camping, cando vas por aí e intentas levar as mínimas cousas, eu levo un wok con tapa e para min sustituye a tarteiras e máis a tixolas. Se teño que frixir, no wok. Se teño que cocer, no wok. Sí, é unha idea, e solucioname. Solucioname, home, despois, a mellor a grella, esa que non falte, cando andas por aí. Unha grella que non falte, non? Unha grella pequeniña aí, destas de sobremesa que hai, co seu saquiño de carbón. Os galegos somos moi desos, sabemos moito, que non nos veñan os argentinos a dizer un asado argentino, un asado que, un asado galego, que é argentino. Nosotros sí que nos facemos, somos expertos nos churrascos. Todos os meus respetos, Ademais, a xente, a cantidade de galegos que hai por alá, que nos traixeron cantidade de ideas dos asados que se fan por eses países. De salsas, de chimichurris e todo eso. Temos moito que agradecer aos compañeiros que temos por alá, aos amigos, cantidade de galegos. Unha aperta e moitos bicos a todos, de verdad. Que ademais sei que andan polo canal internacional, porque me chegan mensaxes de que andan por aí. Moi ben. Aquí teño a partir aquí do lume, que senón o aceite vaise. Moi ben, seguimos. Vou a seguir por aquí. Vale, por que misturo isto? Porque levo o mesmo tratamento.
No momento que comeza a queimarse un pouquillo o año, retiramos tamén o xenxibre, vale? Despois podemos seguir traballando con estas cousas, pero temos que incorporar un líquido, xa sexa un caldo, xa sexa un tomate, algo un pouquinho máis acuoso, para baixar. Por eso tamén, outra das cousas interesantes cando traballamos co wok é sempre ter un pouquiño de auga ou de cocción da pasta chinesa ou un pouquiño de caldo. Porque hai veces que vamos a ver que hai falta aceite, falta algo con que se faja, porque senón vai a coller esas tonas, ese ton de color negro, que eso queimado, eso benzovireno, fora, eso evitamos. Entón, non podemos caer no error de engadir máis aceite. O que temos que facer é engadir o que vos comentei, caldo, auga, e non vos preocupedes, vai ser cuestión de segundos que se evapore e se volva a marcar o produto que teñamos no wok. Sin problema, garantizado. Ben, xo veredes, aquí, medio, chega, e media cebola, ben, e a cenoria vai enteira, sí, a cenoria vai enteira. Quitamos unha cousiña, fora, eliminamos. Visualmente, ademais, parece que traballamos menos. É importante, tamén. Que traballamos menos e que temos que limpar menos. Despois, cando nos xiramos, xa ven o susto. Como teño a pía chea de cacharrada. Pensade, o que cociña non freja. Eu que o primeiro que, oye, a mixeira, descociñaste, vale, pero o que cociña non freja. Trato feito. Eu saben moitos os meus amigos vascos que vas ali a cociñar as sociedades gastronómicas e claro, aí non freja ninguén, aí se contrata unha persoa e tal, para despois deixar todo na pía. O único que che pido que vai a frejar, oi, deixade nun capacho con auga, porque senón veño o día seguinte está todo pejado, non sabes? E con un pouquiño de xabón. Ben, mirade, como vos decía, imos a limpar, vamos a deixar preparada a verduriña. Como queremos preparala? Outra cousa que se caracteriza a cocción en wok é que os alimentos tampouco están sobrecociñados, é dicir, aquí interesa moito o dente, vai a quedar moi ben, ademais, en boca, vai ganar sabor e demais. Vale, temos limpo e temos limpo. Moi ben, que máis? Eso é para a salsa. Por que non boto agora mesmo os fideos chineses? Os fideos chineses é ferver o caldo, apagamos o lume, metemos os fideos, esperamos 4 minutos, escoamos e xa os temos. É dicir, de por sí, o fideo non está en contacto co lume, o que está en contacto é o líquido con que cozamos, no que cozamos o fideo. O resto, nada. Así que por eso, hasta o último intre, non o vou a facer. Se o queredes facer antes, non hai problema. Vale, mantemos quente e xa está. Bueno, neste caso, vai a ir así en bastonciños a cenoria, a cebola en xuliana, non? Así, unha cousiña así, quedan moi chulos. Vale, a cebola en xuliana e as... E o pemento tamén, así, como que iramos, máis ou menos, pois non botamos, podemos facer en cuadradiños, en brunoise, que pasa? Que se nos vai desfacer. Entón, aquí o importante é que o padal croque faga ese crocante, por eso decía da cocción, ten que ser xustiña, vale? Amarelo. Ben, aquí cortamos así, no sentido como se estivésemos facendo para unha cebola acaramelada, que xa vos dixen moitas veces que é o xeito, no sentido de febra, e cando nos sale así a cebola. Se a queremos en brunás cortadiña, temos que facer o revés, temos que facer os dous cortes así e despois cortar así, sabedes? Rematamos ca ceboliña. Xa temos, ben, a ver, para aquí, isto, vai para aquí, isto, para aquí, mira que bonito, que bodegón estou facendo aquí.
máis chulo. E o pemento igual. En anaquiños que croquen nos dentes. Moito o fago, moitísimo na casa. Así, e cando non teño os fideos chineses, collo as obleas estas de millo mexicanas e va todo para dentro. De fago esos bocates que saben mi madriña. A min sábeme, pero bueno, aos cativos metolles verdura punta pala. Vale, bueno, que me queda? Por esta zona nada máis. Vou a coller. Perdón. E aquí imos a poñer a quentar o caldiño de peixe. Vai no sete, aí pouquiño a pouco que vai a traballando. De peixe, dixen, non? Caldiño de peixe, son un bon peixe. De polo, meixeiras, caldiño de polo. Ai, ben, aí quedas. Unha tapa que debo ter por aquí. E esta, oi, din a primeira con ela, mira que ben. Un cazo. En este cazo. Poñémola aquí. E botamos. Vale, xa o teño todo listo. Así vese moitísimo mellor e eu tamén traballo mellor. Lume. 8, 7, 6. E collemos. Estaba mirando cale a soia e cale o vinagre. Vale, vinagre, soia. Botamos o fondo. Non vos preocupedes se dice, ui, pero eso vai quedar así con ese espesor e tal. Eso o damos ao final. Aparte que aí ten moito que reducir, Non vou decir tempo, porque o mellor depende da caña que tedes vosotros, no lume vai a reducir en 5 minutos ou en 15. Mellor que vai a mansiño, pouquiño a pouco. Ben, a soia, 1, 2 e 3 culleradas. O vinagre balsámico, 1,5. O azucre, 1. E de mel, un par delas. 1 e 2. Remexemos e o con único que nos vamos a quedar aquí son con estas dúas cosiñas, que non vai hasta o final. Lembrade, a fariña de millo para rectificar, para correxir o espesor si precisa, e as sementes que esas están torradas xa, as hai en cru e podemos torralas, non tardamos nada, nunha tixola, facemos así, damos 4 meneos a lume medio e xa estemos torradas. Hai outro truquiño tamén, que metela por en medio dun papel de aluminio, e os que tedes soplete facemos así un pouquiño e tamén torran enseguida e sacan ese alume. O torrado non é outra cousa que sacalo ao alume. Sacar eses aceites que se caracterizan os frutos secos. Por eso facemos as améndoas e demais, cambia, o sabor cambia. Potenciase moitísimo máis. Retiramos isto. E imos aló. Vou arrimar. Así. E así. Ben, isto fora. Moi ben. O primeiro, a carne. Prendemos 9, que este quentiño, aquí enseguida vai. Primeira carne, cada carne, metemos o allo e o xenxibre, seguimos dándolle unhas voltiñas, e cando retiramos a un prato e reservamos. E depois incorporamos a verdura. Unha vez que teñamos a verdura, incorporamos outra vez a carne. Vale, os que traballades con wok algunha vez xa non fai falta.
que explique, non? Pero aquí o que pasa é que se botamos todo xunto, vai chegar un momento en donde aquí formese auga, non se vai saltear, vaise cocer, vai soltar todos os seus líquidos, porque todo, incluso nosotros, somos auga, non? En gran parte, todo. Entonces, a única maneira, o único xeito que temos para facer para evitar isto é coller a poucos. E despois, no último intre, que cando nos importa xa que solte un pouquiño de auga, porque temos toda a contorna das verduras e demais torradiñas, e temos xa ese sabor da reacción de mallar, pois, no último intre, xa non nos importa que se humedezca un pouco, porque xa conseguimos sacar todos eses arumes e todos eses sabores. Sin máis, doado, Ben. Culler de pau. Aquí o lume tamén agradecese. Non vou tocar moito. Se comenzamos agora e empezamos a remexer aí, non vai chegar un momento en donde non se torre, non deixamos torrar a carne. E se non deixamos torrar a carne é cando conseguimos ese efecto non desexado de cocción. Ahora teño na P. A P aquí significa de power total. Está aquí Mazinger Z e Hulk pelexándose xuntos. Non hai maior poder no universo. Este é un guiño para o meu fillo, para él, que anda flipado con estes cousiños. E pa Nuno. Vale. Quieto, non toques máis. Si tendes o wok ideal é son os grandes, que son totalmente cóncavos, non? Mira, xa teño o caldiño aí fervendo, vedes? Ora reservamos. Aí llegando, guai, cando se meten, bueno, se ves os cociñeiros chineses, que aí sí que teñen un wok do tamaño desta cociña para facer as cousas, se teñen todo preparado, ao redor e demais. E sí que dá gusto tamén vailos, Evidentemente aquí o ferro, o eso de collelo e facelo saltar, home, eu son capaz, non quero presumir aquí de... Non ten xeito. Este wok non ten xeito, pero traballa moi ben. Ben, vedes? Agora, aquí, no centro, facemos o volcán, e vai o allo e o xenxibre. Traballamos con el aquí un pouquiño. Traballar con el, sabedes o que significa? É que cada un destes anaquiños que temos que se manteña en contacto uns segundos co fondo da tixola. E chéjanos. Vale. Bueno, o recendo xa cambiou, Aquí xa estamos falando de nivelazo. Deixamos evaporar un pouquiño esta auga e retiramos. No sal. O sal agora mesmo deshidrata moitísimo, para eso vamos a traballar ca salsa de soya. Que aí botamos un par de culleradas e despois, se queredes un pouquiño máis potencia, bueno, metedes 4 culleradas, e que se queredes un pouquiño de sal, pero eu penso que por aí vai ben. Vale, retiramos. E aquí reservamos. Ese xugo son ouro, Un chisquiño de aceite de oliva e comezamos ca cebola. Vale. O teño a tope, sí. E comezamos ca cebola. A mí a cebola, concretamente, que me gusta un poquinho máis brandiña, por eso a boto de primeira. Non ten moita forza este lume,
vou facer unha cousa, vou probar nese. Porque este estou vendo que o teño na P máxima potencia que hai e ainda non agarra moita forza. Vou a probar con este outro, porque non é a primeira vez que dun para outro recoñece, son as moderneces. Se tuvéssemos unha lareira non pasaba isto. Aí sí que tiñemos controlado o lume. Bueno, a ver se aquí arranca un pouquiño máis. Ben. Estou subindo. Xa que a carne non tuve... E aquí, bueno, parece que ten un pouquiño máis de potencia, sí. Moi ben. Cebola. Vedes esa tona xa que comeza aí marronciña? Eso mola moito. É o indicador de que podemos embarcar co resto das verduriñas. E a partir da hora tamén, a tope. Si somos moitos, porque, por exemplo, isto é unha ración para 2 persoas, 3, o mellor xa comen 3 tamén. Pero se somos moitos, ide por partes. Primeiro a cebola, despois a metade, por exemplo, de pemento, despois outra metade de pemento. Parece que dá chollo, pero unha vez que teñes todo isto cortado, con un lume bo, vai enseguida. Bueno, aquí parece que vai mellor. Ben. Sí, aquí vai mellor. Moi ben, estou contento. Sí. Bueno, mirade, o que explicaba antes. Dades conta de que está moi seco, de que parece que aquí lle está pedindo algo. Moi ben. Pois é o que tiramos. Un pouquiño de caldo. Para iso temos sempre ao lado. Isto ten un imán. Péjase no fondo, aí está. Ben, evapora, humedecemos un pouquiño, pero vedes, non colle a tona negra, senón que vaise dourando todo pouquiño a pouco. A parte grasa xa está aí. Quédame 4 minutos. Para vos, o chisco dun ollo. Ata agora. Ben, as verduriñas no seu punto. Traballa mellor este lume, sen dúbida. O grillo, fora. Aquí, botamos a carne. Mesturamos cas verduras. Eso é. E agora mirade pa aquí. Aquí o teño xa fervendo. Apagamos o lume. E 4 minutos teñen a culpa de que teñamos o xantar feito. Ou a cea. 4 minutos. Imos a ver como temos esta salsiña, mirade. Fáltalle, verdad, para coller un pouquiño de espesor. Pois mirade, preparei aquí unha culleriña con un pouquiño de auga fría. É o único que temos que facer agora. Botad a poucos, porque parece que vai espesar. Isto vou apagar xa. Eso é. Mantémolo o fervor, pero xa veredes que enseguida collo espesor. A pouquiños. Ben. E aí, 2 minutos que ferva máis 4 minutos que temos que esperar aquí, vemos nun chisco dun ollo e empratamos aí, de acordo? Na esquinilla da mesa e seguimos falando. Ata agora. Para traballar a croca de tenreira galega con salsa agridoce de mel, salteamos a tenreira, o allo e o xenxibre nun chisco de aceite de oliva nun wok. Retiramos e incorporamos as verduras. Cando estean feitas, mesturamos coa tenreira. Nun cazo, poñemos o zume de laranxa, a soia, o mel, o azucre, o vinagre balsámico e deixamos reducir.
engadindo un chisco de auga con fariña de millo para lograr o espesor desexado. Fervemos o caldo, apagamos o lume e cocemos os fideos chineses. Empratamos con sementes de sésamo, brotes de soia e listo para comer. Ben, cocidiños. Bueno, eso quedou o arrecendo que hai aquí. A verdade, vos decir, nin salsa, agridoce, nin nada. Ahora mesmo con isto. Pero, tendo esa mel de categoría, o arrecendo da cociña cambiou radicalmente. Podemos facer dúas cousas. Botar a salsa aquí dentro, mesturar e empratar, ou facelo deste xeito, que non é outro xeito que, pois cada un que se poña e se sirva o que lle dé a gana. Eu vou montar así, porque así vedes tamén a pinta de cada unha das cousas que sale, sabedes? E vos facedes unha idea. Verduriña, croca, pimento amarelo por aquí que queda moi chuliño, o verde, importante coller e ter unha boa cor, un empratado chulo. Sempre tira máis, Bueno, vedes a salsiña, eu creo que colleu o espesor xa ideal para mollar. Eso é. E agora, unhas sementes, torradiñas, e culminamos con algo fresco, como pode ser unhos brotes de soia. Compañeiros, compañeiras, un bico moi grande a todos e todas. Disfrutade da vida, sede felices, sorride e vémonos outro día. Chao. Ñam.